Recollendo as demandas de traballadores e familias dos alumnos da Galiña Azul de Porto do Son, o Consorcio Galego de Igualdade e Benestar está a cometer unha serie de melloras nas instalacións da escola infantil de cara ao inicio do próximo curso previsto para o día 6 de setembro. A actuación centrouse principalmente no cambio do chan do patio interior, no que se está a instalar céspede artificial. En concreto aquí en Porto do Son pois está mellorando todo o que é o pavimento do patio exterior, porque está bastante deteriorado, entón se puxe un céspede artificial que vai mellorar bastante, porque é unhas cousas que máis se utilizan, aparte de actividades máis de mantemento, como pintado, etc. Este caso concreto se inverten 15.000 euros nestas melloras, pero bueno, tamén facendo unha visita para ver como está funcionando. A matrícula aquí en Porto do Son é importante, bueno, como sempre, unha das escolas que ten unha afluencia que prácticamente se completa a matrícula, porque é un servicio moi necesario. Entón, bueno, pois dentro das visitas estou facendo distintas escolas, pois hoxe aproveitei para acercarme aquí hasta Porto do Son. Durante a visita a Porto do Son, o xerente do Consorcio anunciou tamén a asinatura dun convenio para acometer o peche do perímetro do centro de día, permitindo así que os usuarios fagan uso das instalacións exteriores. Hai xa tempo que tamén nos estaban demandando desde o centro de día pois o cierre perimetral, e é porque nos decían os propios docentes e personal que leva o centro de día que se fixemos o cierre experimental, pois a xente nosa maior, que tamén está sempre ao 100%, que as plazas que ten ofertadas, que son 40, que podían salir ao exterior os nosos maiores e disfrutar pois un pouquiño da contorna. En este momento non poden facer porque teñen medo que se lle marchen, que se lle escape, E entón, bueno, pois con esta inversión, con este convenio que vamos a firmar ahora en setembro, que xa comentará a conselleira, por eso agradecido a ti, tamén dalle o agradecimento á conselleira, porque é algo que tamén nos viñan demandando, que nós, como Concello, económicamente, pois non podíamos afrontar, e por eso a axuda que nos dá a Consellería. O importe desta actuación ascende a 50.000 euros.